nos preocupa é esta deriva fascista da mocidade. Nos estudos feitos no Estado español indican-nos que un 36% dos mozos entre 18 e 24 anos votaría a partidos de extrema dereita, que o 38% xa non lle importaría vivir nunha ditadura porque se iso lle garante unha vida mellor, non? Tal como lle están dicindo nas redes sociais, pois que isto da democracia como que xa está obsoleto. E digo mozos, non? Porque maioritariamente son homes os que mostran esta tendencia ideolóxica. E nela inclúense todas as temáticas que inundan as redes sociais, nas que se educa a nosa rapazada, non? Racismo, homofobia, misoxinia, belicismo. Esta exaltación das ideas supremacistas é o que está invadindo todas as redes. Por eso, coñecedoras desta situación, non é que queiramos poñer toda a responsabilidade do que está pasando, nin toda a posibilidade de salvación desta situación nos docentes, pero sí que é importante tamén o que podamos facer desde a escola. E ante esta globalidade parece que pouco podemos facer, pero aínda así, resistímonos a calar e a quedar quedas. Xa houbo épocas oscuras, saímos delas grazas ao esforzo, loita, exilio e morte de moitas mulleres e homes que deron as súas vidas por defender estas ideas democráticas e de xustiza social que nós queremos que a mocidade teña. E por eso, se estades aquí un sábado, será porque aínda queda xente rebelde, capaz de sacrificar a comodidade, de renderse ante o que parece que se move irremediablemente cara ao desastre e tentar cambiar o rumbo do mundo, abarcando cada un o que poda, polo menos ao seu redor. Sabemos que o problema, pero tamén sabemos a solución, non? E creemos que a educación é a única arma coa que paga a pena defenderse. Así que precisamos tamén que a rapazada coñeza a nosa historia de loita e resistencia para que poda crear unha opinión crítica da información que reciben a través das redes.